pois imos a dar conta un pouco do sucedido na xunta de voceiros e dos temas que levamos ao vindeiro pleno. O máis salientable que podemos decir desa xunta de voceiros é que o Partido Popular negouse a admitir a comparecencia de Feijóo para dar conta do gravísimo caso de corrupción que asola o Partido Popular. Opta, polo tanto, por non dar explicacións aos galegos e galegas dunha situación tan grave. Parécenos moi indicativo da nula vontade de rexeneración democrática do Partido Popular, o Partido Popular que se descompón, que apodrece e que se funde, pero non pode fundir a todo un país e a todas unhas institucións. O Partido Popular vimos dicindo que está podre de corrupción dende hai anos, e pese a que merecía este debate unha comparecencia específica e demorada para que galegos e galegas soubesen as conexións que hai con este sistema institucionalizado de corrupción con Galiza, soubesen, por voz do presidente, que é membro da dirección deste partido condenado por corrupción, un presidente que leva de alto cargo desde os anos 90, que debe de saber moito das tripas do Partido Popular e deste sistema institucionalizado de corrupción. A pesar deso, utilizaremos todas as nosas ferramentas para preguntar e para debatir desta cuestión. Preguntaremos ao presidente da Xunta se continúa mantendo o seu compromiso con Galicia por riba de calquera circunstancia. E queremos que a pregunta é pertinente, moito máis despois do compromiso de fidelidade inquebrantable que Núñez Feijóo lle manifestou a Mariano Rajoy tras a sentencia da Gürtel, fidelidade tamén ao Partido Popular, contra da celebración dunha moción de censura na súa contra. Dixo Núñez Feijóo que el nunca sería un Xudas. Ben, estábamos falando aí fora, según o Evangelio de Juan, Judas era tesoureiro e se quedaba co diñeiro dos pobres. Podemos darlle outra visión ao de Judas. Non sei se Judas sería Bárcenas ou todos os tesoureiros que tuvo o Partido Popular dentro do seu nacemento, que sistemáticamente financiáronse de xeito ilegal, cobraron en B, deron sobresoldos, cobraron comisións, etc. Judas recadaba e quedaba o diñeiro cos pobres, pero tamén traicionou a Jesús, denunciando frente ao Sanedrín. Bueno, tamén podemos decir que hoxe en día o Sanedrín sería a Audiencia Nacional e Jesús podría ser Valtónic ou Evaristo ou calquer persoa condenada por decir blasfemias, o que considera hoxe blasfemias a Audiencia Nacional, que simplemente denunciar os latrocinios de toda esta xente, non? Pois creemos que o paralelismo está ben, pero non como dixo o señor Feijóo, porque en realidade, cando ele di que non será Xudas, estalle xurando fidelidade a Rajoy, pero non aos galegos e galegas, está dicindo que diante da corrupción do seu partido vai mirar para outro lado, vai silenciar toda a responsabilidade dos dirixentes do Partido Popular e calar toda exixencia de regeneración e limpeza. Non é un problema de traición, é unha cuestión de decencia política e de ética democrática básica. Hai que elegir entre a decencia ou a corrupción. E, polo tanto, non é certo que o señor Feijóo coloque o compromiso con Galicia por riba de calquera circunstancia. Coloca o Partido Popular por riba de Galicia de calquera circunstancia, porque a corrupción do Partido Popular non é circunstancial, é estrutural. É unha corrupción institucional e institucionalizada. O Partido Popular é unha factoría de corrupción. E, ademais, a sentencia non deixa dúbida sobre os vasos comunicantes que existen entre as tramas corruptas e o financiamento ilícito do partido. Certificouse a contabilidade en negro desde a noite dos tempos dende o nacemento do Partido Popular. Financiou campañas electorais con diñeiro negro procedente da corrupción. E despois as conexións con Galicia. Pablo Crespo, que foi secretario de organización do PPDG, sentou neste Parlamento, no hemiciclo deste Parlamento. E nada disto conmove o señor Feijóo, nada disto o move a vir aquí a dar explicacións. Cala non ten nada que decir. Por lo tanto, está disposto antes que a non ser leal a Rajoy e ao Partido Popular traicionar aos galegos e galegas. Se cadra, pensa que pode pasar así desta exixencia xeral da sociedade de coñecer, de saber, de regeneración e de limpeza. Mellor teremos que agardar a unha nova fariña
da corrupción, non? Para que se digan as cousas que no seu momento non se dixeron. En esa serie, pois, o eixo Baleares, Madrid, Valencia, Castella e León e Galicia, que decían que era o eixo da prosperidade, pois está relacionado, convertido no eixo da corrupción hoxe en día, como xa sabemos, non? Ben, ante este silencio, ante esta falla de empatía e complicidade do señor Feijóo coa rexeneración democrática e si empatía que ten coa corrupción, pois nos exixiremos explicacións e medidas de rexeneración, de independencia judicial, etc. En resumen, o compromiso de Núñez Feijóo é co partido e non con Galicia. Nos, relacionado con isto, queremos decir unha vez máis que apoiamos unha moción de censura no Congreso dos Diputados. Non pode ser que haxa un goberno dirixido por un partido condenado por corrupción, cun presidente no que os propios xuíces cuestionan a credibilidade das súas opinións nun xuicio sobre corrupción. Non pode ser que un partido podre de arriba a baixo pois este gobernando. Creemos que tamén hai moitos votantes do Partido Popular que así o queren. Hai que darlle unha oportunidade de decencia, pero tamén apoiamos a moción de censura para introducir cambios nas políticas do goberno. Non queremos que sexa só un relevo no goberno do Estado, precisase tamén un goberno de cambio, unha moción contra a corrupción, pero tamén a favor dos dereitos e liberdades das persoas, que cancela as políticas regresivas cos dereitos individuais e colectivos, que cancela as políticas de austeridade, xestoras de desigualdade, etc., etc. É dicir, hai oportunidade de ter un goberno progresista que cambie realmente as políticas que ven desenvolvendo o Partido Popular. Non podemos darlle unha oportunidade a reconstrucción do réxime, pero en clave autoritaria, que eso significaría a opción do goberno Ciudadanos Partido Popular. Ben, eso vai a centrar os asuntos do noso pleno, a corrupción, a rexeneración democrática, con propostas sobre a xusticia, sobre a independencia judicial, sobre a introducción do enriquecimento ilícito no Código Penal, e tamén volvemos a presentar unha iniciativa, neste caso unha interpelación, para coñecer a estafa das caixas, a mentira e a ocultación. Unha vez máis, no pleno anterior o señor Feijóo non contestou nada a cuestións moi concretas que plantexou o voceiro Villares na sesión de control. Cuestións moi concretas. É dicir, anunciouse unha auditoría como aval da fusión, que non era nin auditoría nin avalaba a fusión. Ben, e despois pediúselle explícitamente que queremos coñecer información clave que está oculta e escondida, como son a carta de encargo a KPMG, a auditora, e os informes dos técnicos de Facenda que, según Marta Fernández Currás, estaban no expediente da fusión. Querémolo saber. O que tamén queremos saber agora é que esconde o Partido Popular, o que esconden eses documentos para non querer entregalo. Reiteraremos tamén estas cuestións nesta interpelación ao conselleiro para saber como se dilapidou o sistema financeiro galego na súa totalidade. Tamén preguntaremos sobre os equipos de valoración da dependencia. É intolerable os retrasos de meses sobre a dependencia que fai que moita xente incluso faleza antes de ter percibido a axuda. Os equipos teñen que estar dotados de persoal e teñen que ser capaces de actuar con dilixencia para que teñan efectividade plena as axudas á dependencia e non deliberadamente retrasar para ir cumprindo os obxectivos no déficit. Esa lentitud para nós é intolerable e, por último, tamén presentamos unha iniciativa en defensa do patrimonio cultural do Camiño de Santiago, que para nós non é só unha marca turística, sino que é un tesouro patrimonial e cultural que compre conservar. Por iso presentamos tamén unha iniciativa. Bueno, pois isto é un pouco o que en Marea leva a este pleno. Supoño que teredes algunhas preguntas varias. Eu creo que a motivación
primeira que debe de mover ao señor Feijóo é o interés xeral de galegos e galegas. En canto á súa imaxe, non sei si negarse a dar explicacións, a falar, a rexenerar a vida democrática, etc., lle pode axudar na carreira presidencial. Creo que máis ben a demanda xeralizada é todo o contrario do que está facendo o señor Feijóo, que esconder a corrupción do seu partido. Levan anos escondendo esta corrupción. Levan anos negando, esperando novos pasos. Que máis poden esperar agora? Despois da sentencia, que di o que di esta sentencia. Sistema institucional de corrupción. Negar a credibilidade do señor Rajoy. O que coñecemos agora é que o Partido Popular é estructuralmente corrupto, non é un caso airado, é estructuralmente corrupto. Funcionaba sistemáticamente así, financiación ilegal, sobres, diñeiro en B, e, polo tanto, está inhabilitado para gobernar. O señor Feijóo non pode esconderse ante a gravidade da situación. Gravidade que xa se ven denunciando, pero que agora hasta está aprobada nunha sentencia xudicial. Por lo tanto, non sei o que motiva o señor Feijóo. O que non o motiva, seguro, son os intereses da cidadanía. Motivo máis os intereses seus e do seu partido. Bueno, nós creemos que a Cidade da Cultura foi o emblema dunha época do despilfarro, mentras se recortaban as axudas a asociacións culturais que facían por todo o territorio cultura popular, cultura de verdade, despilfarráronse millóns no edificio do Gallás. Non escoitamos por agora argumentos suficientes que xustifiquen que se volva por ese camiño, agardando máis información. Cremos que non debe de ser ese o camiño, creemos que hai outras prioridades. Sí. Onte o portavoz de Marea, Villares, pedía unidade despois de coñecer un comunicado do partido que vostede pertence, a nova política de reestructuración de Marea. Que lle parece esa apelación a unidade e si cree que vai ser así ou cree que estamos asistindo a unha posible ruptura da institución? Primeiro, hoxe como vicevoceiro de En Marea temos claro que debemos de centrar ante situacións tan graves e trascendentes como das que estamos falando, debemos de centrar aí o noso discurso. Nadie entendería que desviáramos a atención noutras cuestións. Estamos falando do desmoronamento do Partido Popular, un dos pilares do réxime do 78, e, polo tanto, nós creemos que tamén o desmoronamento dun réxime, o finiquito xa do réxime do 78. Ante eso, hai dúas opcións que vemos. E vou acabar contestando, non te preocupes, que me miras preocupado. Hai dúas opcións. A que está en marcha xa e que estamos vendo que é un cambio do réxime do 78 por unha opción máis autoritaria, recortadora de liberdades e dereitos, unha volta atrás, como dixo Beiras, unha transición pero para atrás, que xa está en marcha e que está capitaneada por Ciudadanos, unha auténtica ultradereita xenófoba, negadora das realidades nacionais, dos dereitos sociais, etc. E despois, outra alternativa que a que nós queremos abrir e pola que traballamos, que é un cambio constituinte republicano e democrático. Non hai máis opcións que pense que o réxime do 78 lle queda algo de vida, está enganado. Ou imos para atrás ou camiñamos para adiante coa xente, coas maiorías sociais. Esa alternativa é a que tratamos de construir dende 2012. E dende o principio soubemos que a única ferramenta indispensable para eso, ademais de ter un proxecto común, cas ideas ben claras, que impugnase totalmente o réxime, o sistema, que bebe do 15M tamén, que é decir, non só é o cambio dos inquilinos das institucións, sino é un cambio do sistema en moitas das cuestións, pois soubemos que a ferramenta indispensable era a unidade e a integración da pluralidade, da diversidade, e que iso só se consigue con debate, con diálogo, con xenerosidade, con apertura e sendo honestos neses debates. Ben, a unidade nese sentido é necesaria, non, imprescindible para derrotar o Partido Popular, para derrotar as forzas do réxime, para facerlle frente ao avance da ultradereita. E nese senso levamos traballando dende 2012 e creo que seguiremos traballando no presente e no futuro nesa idea, porque a xente sempre premiou
ese camiño, sempre premiou ese esforzo. Témolo clarísimo. Por lo tanto, non hai outro camiño, pero sí, evidentemente, que cando toque, nos sitios que toque e non agora, pois se dan os debates, se a normalidade democrática nunha forza que ten que integrar a pluralidade. Temos moitos exemplos onde esa unidade foi capaz de derrotar, non? Sexa nos concellos, sexa nas eleccións sucesivas, é evidente que o camiño si o temos que seguir ensayando. Se por deixar unha cousa clara, vostede cree que a dirección de Anova debe cambiar? De Anova, perdón, de Marea... Eu xa dixen o que tiña que dicir desto porque non quero centrar a miña comparecencia de hoxe neso. Ora ben, para facerlle frente a esta situación de desmoronamento do réxime do 78, da posibilidade de recambio por unha solución máis autoritaria que de Ciudadanos, a unidade popular en Galicia para nós é innegociable. É innegociable. Por lo tanto, se nós estamos en proxectos como En Marea, é por esa idea. Sexa a súa traslación á realidade imperfecta ou non, pois toca mellorala, pero a idea nosa é esa, e non queremos pois ningún outro camiño porque non o vemos positivo. E, ademais, creo que xa teño expresado isto moitísimas veces e, ademais, está acreditado un pouco pola trayectoria, non? Nos últimos anos, os esforzos por a unidade deben de ser integración da pluralidade, sumar e sumar, eso que nos debe de levar, pero sumar en torno a un proxecto transformador e de ruptura con eso, porque cando en 2012 Beiras falaba de algunhas cousas das que estamos falando agora e que estamos asistindo agora, había algunha xente que o vía fora da realidade, cando decía que isto é un réxime pobre, que está putrefacto, que é o finiquito do réxime do 78. Bueno, estámoslo vendo agora, está afectando a piares fundamentais dese réxime. En calquer outro país democrático este goberno non seguiría un día máis e nos agardamos que polo menos haxa a posibilidade de crear un goberno progresista no social e progresista tamén no nacional, que recoñeza as nacións do Estado. Ben, moitas gracias.